Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Esta noite caeron algúns poemas diante dos meus ollos de unha compañeira deste grupo cultural Nós, a xente do redor. Trátase de a magnífica poeta Ana Belén Corbacho. A un deles, titulado Poetas, quero poñer voz en esta madrugada do mes de xaneiro. A poeta. A sensibilidade suscita máis sensibilidade. O amor suscita máis amor. A sensibilidade, o amor e as letras xeran a alma do poeta. Nunha gran cidade nacía, ás aforas do casco vello, casona de amplias alcobas, luxosos mobles de cedro. Xamais gostara de bonecas nen xoguetes fastuosos. A inquedanza de Ximena levaría ata un tesouro. Cantos libriños empilados naquel segundo andar. Sería ese o gran segredo que a lúa tiña que gardar. Pois descoñecendo as letras, cada noite os visitaba, procurando neles cores, azuis, vermellos, malvas, e tecía con eles contos nos que puña moito garbo. Tamén acenos e voces que semellaban remedalos naquelas noites de sixilo que a mantivera en espreita. Medrou o seu enxeño, nacía unha poeta. Gracias, Ana Belén.